Os gandeiros galegos van camiño dos 2 meses de restricións contra a dermatose nodular contaxiosa, unha temida enfermidade que ameaza con segar as granxas de vacas galegas. Hai que darse conta que a dermatose nodular non é unha broma. Se entra nunha explotación, esa explotación vai supoñer directamente a ruína. Hai que matar e eutanasiar todos os animais da granxa. Dende o pasado 23 de outubro, os produtores deben poñer en corentena o gando procedente do exterior de Galicia. A situación desespera a boa parte do sector vacún. Algúns tratantes chegan a haber reducido o seu volume de traballo á 10ª parte do que manexan en circunstancias normais. A boa noticia nos últimos días foi a recuperación das feiras a semana pasada. Foran prohibidas dentro do paquete de medidas do pasado 23 de outubro, pero esta restricción foi levantada para alivio do sector. A pesar das cautelas que hai que seguir tomando, porque ao final a enfermedade está aí, pois é un paso adiante. Ao final, as feiras é vida. En España, a dermatose nodular só afectaba as granxas de Xirona, pero dende o 24 de outubro non se detectan gromos e a situación tamén foi a mellor en Europa. Nesta aparente calma, xa hai voces que piden desescalar as medidas, porque aínda que o virus non circula entre a gandada galega, as perdas económicas están minguando as contas do sector. Claro, es que esas perdas económicas, Bernardo, as podemos cuantificar, non? Sí, un só positivo nunha granxa é unha perda terrible, enorme. Por qué? A normativa europea obriga ao baleiro sanitario, isto é, sacrificar todo o gando e destruir todo o que poida estar contaminado. É un golpe duro, durísimo. Para unha granxa media galega, con alrededor de 65 vacas en produción, poñamos por exemplo, estamos a falar de máis de 300.000 euros só polo valor dos animais. A isto hai que sumarlle uns 45.000 euros en material da granxa e por riba a parada total da produción, o chamado lucro cesante, máis de 25.000 euros o mes que deixan de entrar, de beneficio que terían obtido, pero que non entra porque a actividade estaría parada. E iso nunha explotación común. Nas grandes, con centos ou mesmo con milleiros de animais, o impacto sería 4 ou 5 veces maior. Algúns gandeiros din claramente, con isto pechamos, empezar de cero, pois para eles é imposible. Falan dun efecto dominó. É unha ameaza real pro negocio, pero tamén pros traballadores, pros provedores e mesmo pras industrias lácteas, pois que estean na zona desa explotación. Falamos dun problema sanitario, pero tamén económico, con consecuencias moi serias pro noso campo. No sector son conscientes de que as medidas son necesarias, pero as restriccións, despois de 2 meses, tamén están a ter consecuencias, Óscar. Desde logo, Bernardo, aí temos estas vaquiñas fermosas que ten aquí Antonio, pero sí que están pasando, pois eso, pasando como podedes, porque xa son moitos meses, xa son 2 meses, e aquí deixades de facturar moito. Que tal, bos días? Sí, bueno, a situación ahora mismo que a dermatose nodular non cambia, nós estamos prácticamente cunha inactividade casi total da empresa. É complicado, é complicado. Como tedes que facer agora se queredes meter unha vaca ou un becerro de fora? Bueno, nós o que non estamos a traballar con zoas, especialmente as zoas que teñen esta enfermidade. Neste caso Cataluña, a zona de Cataluña en España e tamén a zona do oeste de Francia. Nós traballamos sobre todo de outras partes de Europa, no norte, por exemplo, Alemanha ou Bélxica ou Dinamarca ou outros países. Esas non teñen ningún tipo de enfermidade lá, entonces, pero cando chegan aquí temos que facer a cuarentena, é un problema grande. Aínda que non haxa casos neses países, pasades a cuarentena igual e teñen que pasar as mesmas restriccións, non? Exactamente, unha cousiña que queremos ou que non entendemos é que penso que se deberían facer acotacións dos animais que se poden traer, os animais que non se poden traer, e non ter que pasar este tipo de cuarentenas, que é un sobrecoste grande a hora de despois vender os animais. Propoñedes alivios a esas medidas dependendo, por exemplo, dos países dos que veñan, se non hai casos. Claro, sobre todo a administración que debería decir, destas zonas sí, destas zonas non, e destas zonas o que se pode traer non hai ningún problema. Mentres tanto, mentres seguides con estas restriccións traballando como podedes, como se eleva esta situación, Antonio? Vos como levades os ánimos? Bueno, os ánimos levámolos máis ou menos. Hai que ter filosofía con estas cousas, pero bueno, claro, nós temos un grupo de entre 7 a 10 persoas traballando normalmente, e claro, traballa moi pouco e temos que conservar o grupo, entonces é un pouco complicado.
un pouco complicado, entendo que ademais eso, pois sumado a todo o que falábamos antes das perdas e do que deixades de facturar, falábamos de case 300.000 euros que podes estar deixando de facturar. Sí, unha estimación máis ou menos, si pode ser, sí. Así que son moitísimos cartos que xa vedes, amigos, que pouquiño a pouco intentamos sair desta situación e o que imos facer, Bernardo agora e Rocío, é darlle uns ánimos moi grandes a estas vacas que antes estaban cepillando así aquí a cachucha, que dá gusto velas, como as ten Antonio nesta ganadería aquí en Lugo.